Canto tardaches, fillo? Ves canso? Canso, mi madre. Despois de 8 anos veño exhausto, sedento e esfomeado. Temos unha cea estupenda. Fíxenche tanta propaganda que non sei como vas poder con tanto traballo. Ese Pablo é irmán seu, non é? É, como un irmán. E non faga caso do que digan del. É un bo home. A lle gustar, é un rapaz moderno e listo. O bonito é que volva a abrir o bufete do pai. Botabas en falta un abogado en Celavella. Que fai vostede aquí? Defender a teu pai. Se me o permites, claro. Non temos cartos para pagarlle. Págame co teu traballo. Necesito unha secretaria. A miña filla ten traballo dabondo na casa. Tesme que axudar, Celestino. Susana está morta no remanso. Quen é vostede? Como entrou aquí? Susana está morta no remanso, afogada. De que Susana me fala? Como entrou na casa? Acúsanme a min, pero son inocente. Tesme que axudar, Celestino. Non son Celestino, son o fillo. E vaias agora mesmo chama a Garda Civil. Mire, don Pablo, as forzas da orde estámolle para algo. Se houvese un cadáver no río, saberíamolo. Aquí asasinaron a unha muller chamada Susana. Morreu afogada. Afogada dun disparo. Entón, é certo. É certo, pero eso pasou hai 25 anos. Colleron o asasino, un picaflor chamado Belisario. Defendendo o meu pai. Vaya, sen moito éxito, non? Desde logo que non. Condenaron a garrote vil. Eu mesmo certifiquei a súa morte. Estou morto e non existo. Está morto. E non existe. Belisario... Vou traballar de secretaria con Pablo Veiga. De verdade que é abogado. Non o parece. Bos días, fillo. Non vas a almorzar comigo? Teño que sair. Ainda segues con isto. Xa ve. Cousas vellas. Teu pai co gardaba todo. E non se pode vivir do pasado. Depende. Digo che eu que non. Marcho, mi madre. Cando veña Matilde... Matilde? A que vai vir Matilde? Collina para traballar de secretaria. Esa rapaza. Non sexa maniática. Así é como me pagas o que fixen por ti. Cada penurias que tivemos que pasar nesta casa para darche estudios. Pois eso acabouse. Mi madre non se puña así por nada. Deixo a que levo presa. E cando veña Matilde, dígalle que vaya practicando coa máquina de escribir. Tes mala cara. Non dormín demasiado. Por culpa dese Belisario. Outra vez Belisario. Tomaches a menciña que che dei? Tomei, pero non creo que as menciñas poidan facer nada por min, nin por el. Non entendo o que me pasa. O teu son nervios, máis nada. Chegouche a hora de sentar a cabeza. Eu tamén estudiei en Santiago e sei a vida que acabas de deixar. E a mente, claro, revírase ante o inevitable. Falei con el. Eh? E sabe unha cousa? Que non aceptou ser unha visión do meu subconsciente. Tiven que explicarlo eu. Explicarlle que non existía. Ou que no mellor dos casos é unha alma en pena. E como o tomou? Pois creo que mal. Vostede como o tomaría? Mal, sen dúbida.
Mira, Pablo, cando un xa non resiste máis, o corpo di, ata aquí chegamos, e desconecta a máquina. Ti que tal te encontras agora? Pois bastante mal. A miña máquina debese estar tupindo algún desaugadoiro. Tío, que tes é un esgotamento nervioso extremo. Pero non te preocupes, haste poñer ben. Con traballo, con descanso e co tempo que todo o cura. Non é tan simple, don Dionisio. Verá, logo de explicarlle ben clariño do subconsciente, Freud e todo eso, tomei a menciña e subín dormir. Pero non dei dormido. Baixei e ali seguía. Que fai aí? Nen sequera debería estar aquí. Non existe. Xa. E ti por que o sabes? Expliqueillo. Don Dionisio Sí. Sei non. Estíbeno pensando con calma. Pensando o qué? Eso de que só existo na túa cabeza. Non sei, non pode ser, cústame crelo. Por que non pode ser? Ten algunha idea mellor? Penso que non pode ser porque penso. Penso, logo existo. Xa nos estudia eso. Non. Sí. Continúe. Tamén pensei que xa que existo, teño que ser un fantasma. Non estamos en 1925? Estamos. Pois eso. Pásache algo, Pablo? Necesito descansar. Tamén pensei neso. E creo que só hai un xeito de que descanses. De que descansemos. Depende de ti. E que quixo dicir con eso? Estivemos falando durante horas, ata o mencer. Belisario quere que averigüe quen foi o asasino de Susana. El foi o asasino de Susana. El di que non, que é inocente. Moi propio dos fantasmas. Ese inocente por que anda penando? Non me entende, don Dionisio. O fantasma de Belisario é real. Existe. Claro, é real todo o que percibimos. Por lo tanto, Belisario tamén é real. Non llo digas a ninguén. Que quede entre ti máis eu, entre médico e paciente. A xente podería non entendelo. Teño que facer o que me pide. Non teño outro remedio. Ademais, agora xa me afixen a él. Ata parece un tipo simpático. O caso é ter a mente ocupada. O caso é que non sei por onde empezar. Podes falar con Pombo. El foi a testemunha que viu a Belisario matar a Susana. O pai de Inés? Sí, por aquí teño o informe preliminar forense. Poderíamos deixar? Se atopo... Mira iso. Don Dionisio, ten a ficha de Laureano arquivada, non é? Non é del Dorado. Sen embargo, a de Leocadia está no L. Ten máis lógica. No L de licor café. Ti non probaches o licor café de Leocadia? Agarda un intre, ó. Eu eso do cine non o vexo nada claro. Non lle deas máis voltas. O cine é unha cousa decente aprobada pola autoridade civil e militar. Ese é unha cousa decente porque o hai que ver ás escuras. Porque se non hai escuridade, non se ve. E desde cando se ve mellor ás escuras que con luz? Eso é o que che aprenderon na escola? Estamos tirando os cartos con este rapaz. Pois non se pode facer de outra maneira, de momento. Va. Xa que tanto inventan, tiñan que facer a maneira de ver as películas con luz. Non é decente tanta xente xunta ás escuras. Pensa nas procesións de Semana Santa. Moita xente xunta e pouca luz. Ai, que cousas ten, Crisanto. Ves? Seguro que dá unha chea de cartos o invento ese do cine. Que va, se custa un ollo da cara. Pero unha vila moderna ten que ter de todo. E o noso deber é manter a Celavella á altura dos tempos. Aínda que nos vai ao peto. Non fai máis que arrañar na cabeza. Dama alma que ten piollos. Non te alporices, muller. Non sería bo que foses buscar as partituras. Ai, xa se me ia da cabeza. Co que teño que ensaiar aínda despois de tantos anos sen me dar a mater. O piano tamén aprendeu a miña Inés. E agora ali está morto de risa.
Quero estudiar farmacia, pon unha botica, e o piano grande como un transatlántico varado no medio do salón. Tena moi consentida. Ya, pero para que son as fillas únicas e non para darlles todos os caprichos. Neso ten razón, abofé. Porque para outro mundo non vai levar vostede os cartos, non? Porque non pode. Que senón metíaos nunha saqueta e enterrábase con eles. Teño ou non teño razón, señor Pombo? Non sei que ten de malo ser ambicioso. Xa postos a escoller, será mellor estar podre de cartos que non andar co cu ao aire. Outra vez mal do estómago, tenente? Sí. Non, sí, pero non veña por eso. Traiolle algo que dixo que lle interesaba. Que? Les oiseaux d'Ambre. Diga outra vez. O que? Les oiseaux d'Ambre. Vaya, vostede tamén sabe francés? O sustiño, señorita Inés. Todo soa mellor en francés, non é? Sí, moito mellor. Moitas gracias. Non se merecen. Quería algo máis, tenente? Que non me chame tenente, señorita Inés. Pois logo ti non me chames señorita Venceslao. Ben, Inés, o que pide ten que dar, abofé. E ti que me vas pedir a cambio? Sabes que vai haber cine no Eldorado? Sei. Gustaríame acompañarte. Bos días. Caramba, que botica máis moderna. Benvido, abogado. Por fin rematache a carreira. Eu non son tan listo como a ti, gracias a Deus. Ten que haber de todo, eso é certo. Coñécelo, tenente? Sí, xa tive o gusto. Atrapamos xuntos a un ladrón. Derme recordos para ti. Quen? Unha amiga túa, de Santiago. Unha amiga miña ou túa? Dos dous, espero. Rosa, das de Lago. E sei que tan guapa como sempre. Un congro comparada contigo. Xa marcha, tenente? Sí. Teño pendente a investigación pola queima dun palleiro. Que interesante. Gracias polo libro, Venceslao. Poesía. Eso que fan os homes para conquistar as mulleres. Vexo que non perde o tempo. Creo que aínda teño moito que aprender. Bos días. Bos días. Está teu pai? Podo. Volvo agora. Bos días, señor Pombo. Vaya, o señor abogado, así que por fin rematou a carreira. Non hai outro tema de conversa en Celavello, ou que? Xa sabe, os vellos contos de sempre. Aquí as novidades agradécense. Quería facerlle unha pregunta, se ten vostede un momentiño para atenderme. Claro, home. É un asunto dos arquivos de meu pai, de hai 20 e tantos anos. Un caso de asasinato. Lembro o crime de Susana. Sí. Moi triste. Pero a conto de que ven andar remexendo en cousas tan bellas. Para aprender, xa sabe, revisando casos prácticos. Pois deste pouco vai aprender. Seu pai fixe un bo traballo, como sempre. Pero o home era máis culpable que o demo. Vostede foi testemunha de cargo. Sí. Eu vin como mataba a muller. Pegoulle un tiro. E está seguro de que era Belisario? Seguro de todo? Totalmente. Ainda me acordo do medo nos seus ollos cando levantou a vista do cadáver e me viu a min. Non hai erro posible. Era el. Estoulle dicindo. Despois botou a correr, caeulle un pano do peto, eu collino e leveillelo ás gardas. Tamén é casualidade que estivese vostede ali. Que facía pola beira do río? Eu atender aos meus asuntos. E vostede debera facer o mesmo. Ten razón. Pero chámame moito a atención que ninguén puidase explicar a causa do crime. Eu que sei. Un amor non correspondido, un amor celoso. Belisario era amante de Susana?
Belisario tiña queridas en todas as parroquias da Redonda. Mi padre, Susana. ningún cafeño lle ofreceu a este home? Para os cumprimentos xa estás ti que é a señora da casa. E logo que, señor abogado, cando nos... Así que ao final decheslle o sí ao señorito Pablo. Sí, estaba obrigada por axudarlle a meu pai, xa sabes. Xa. E as 7 pesetas que che vai pagar non contan para nada. E como sabes tío das 7 pesetas? Non o sabía, foi por dicir algo. Ai, mira que es lerche, eh? Así é como saben as cousas, facendo o que coñece máis do que verdadeiramente coñece. Ah, Matilde, é un pouco tarde, non? O señorito Pablo díxome que viñera ás 10:30, señora. Entón, a que esperas? Sí, señora. Só estaba saudando a miña curmá. Deixoume dito que practicases ca máquina de escribir. Axiña me poño. Toma, pásalle este trapo ao despacho. Matilde, non me gusta que as empregadas perdan o tempo falando cas criadas. Sí, señora. As empregadas, as criadas, en que tivera un batallón ao seu servicio. Parece que o de ser invisible te excusa de ter modais. Vin de boa mañá, como vostede me dixo. Moi ben, sí. Que pasou? Perdoe, que nunca andei cun traste deste, sí. Sempre hai unha primeira vez. Tes que ter cuidado coa máquina esta. Vas como un foguete. Indas estoupar. A modiño. Mellor marchou para fora a miña mesa por se ven algún cliente. Moi ben. Boas parnas. Podes as ver. Privilexios da miña condición. Así que me vou ter que afacer a terte rodando por aquí. Que lle queres? Desculpa que non te acompañe, pero... inconvenientes da miña condición. E fumar podes. Pois é unha mágoa, porque non me gusta beber só. Por certo, onde consegue o tabaco? Que che digo eu sempre, que non vayas cos cativos da aldea que non teñen máis ca fame e piollos. Esa roda pa que? Atendo que estás. Non lle faga caso. Coñezo ben esa maneira de rañarse. Xa o sabía eu, unha lendia. Vouche dar eu a ti, piollos na miña casa, sacabeira. Bos días, don Tomás. Hola, Matilde. Que tal o primeiro día de traballo? Quería lle dar as gracias. Xa sei que foi vostede quen... Non tes nada que me agradecer. Quere un café, un chocolate? Non, se tal, xa yo pido a Dora. Non, non, de verdade que non me importa, don Tomás. Que tal te trata, meu irmán? Ben, saiu, pero non va a tardar en volver. Dígame unha cousa, don Crisanto. Chega un a entendelas algunha vez? As mulleres, xamais. E a Inés Pombo menos. Pero non é necesario entendelas para querelas, aseguro yo. Eso é o malo. As rapazas de agora sonlle moi complicadas, Venceslao. Xa. Xuraría que hoxe quería que a convidase a ir ao cine. Contra, pois era a ocasión. O acontecemento do ano en Celavella. Faltoume isto. Pero chegou Pablo Veiga e Inés non tiña ollos para ninguén máis.
pola novidade. Pero constame que a rapaza ten simpatía por vostede. Coa simpatía non se chega moi lonxe. Creo que lle interesa máis o abogado. É mellor partido. Non creo que eso lle interesa a rapaza. Co que vai herdar, non ten falta de buscar un marido rico. Ademais, vostede tomoulle a dianteira a Pablo no galanteo. Xa, pero non sabe vostede a marcha que leva o home. Coas mulleres nunca se chega a nada se un se deixa levar polo desalento. Fágame caso. E se ve que é un pouco fachendoso, non cree? E quen de facerlle as beiras á vella do saco? Pois que llas faga e me deixe a Inés para min. Xesús, nin que fose a primeira vez que lle gusta unha rapaza. Así, sí. Desta hora doita pasear polo camiño vello. Vou ir falar con ela, a ver se me di que sí ou que non a iso do cine. Mi madre. Teño que falar con vostede. Menos mal que alguén quere falar comigo, porque a mí ninguén me escoita. Teu irmán soltoume pola mañán que Matilde ia ser a súa secretaría e me deixou. Pareceche normal? Mire. Sabe, Pablo preguntoume por el. E que lle dixo vostede? Que era un bello amigo de seu pai, que estaba morto. Pensei que era casualidade que dera ca foto, que preguntaba por preguntar. Hoxe veu Pombo falar comigo. Díxome que Pablo lle foi preguntar polo asunto do crime. E díxolle que interese tiña neso. Diz que está estudiando vellos casos de mi padre. Mente. Que lle contou Pombo? Nada. Só o que aparece nas actas. Que el foi testemunha. E viu a morta e o asasino. Non é casualidade. Estao investigando por algo. Onde se metería? En canto vesa vou falar con el moi seriamente. Ten que deixar de enredar neste asunto. Vaya, xa me esquecera do asunto. ¡Una carabina, señora Vaiga! O coche de mi padre. Onde te metiches? Levo media hora agardando por ti. Está como novo, Tomás? Moi bonito. Mi madre. Este coche se daba problemas cando era novo. A metade do tempo vai haber que turrar del. Pero se o mandei a mañar, Felipe díxome que agora ia como a unha carabina, non, Felipe? Eso non o cree nin el. O que pasa é que nos tempos que corren, unha casa sen coche non é nada. O de menos é que o coche ande. Este fillo está como un tolo da cabeza. É vostede unha santa. O que non sei como tiven un fillo como a ti. Pois por eso é unha santa. Por aguantar o suplicio. Temos que probar, Tomás? Non, agora non que imos comer a xiña. Veña, suba. Nin tola. A min estas máquinas dancheme moito medo, non tardedes. Pero... Pablo, teño que falar contigo. Don Tomás, que... Está a catura de picos morrendo. Outra vez, pero non morreran abril. E vostede enterrou-na, don Tomás. Pois logo é que non morreu. Vamos, leva o teu. Non, deixa, viva aquí ao lado. Teño que falar contigo se sen falta. Claro, home. É importante. Que, Dora? Anímaste? Hai que ver como é vostede. Felipe. A ver se vai ter razón a irmán, Espero que o teu pai non lle importe que te acompañe. Que lle importar? Meu pai confía moito na autoridade. Pois a confianza debería ir nas persoas, non no uniforme. Eu nunca me permitiría libertades contigo, Inés. Ai, non. Non sei se ofenderme ou darte as gracias. Supoño que preferirás homes máis atrevidos, máis interesantes. Non te tes por un home interesante, Venceslau?
Jesús María Xosé. Ese non era o coche vello de teu pai? Vaites, a señorita Pombo paseando cun home. Soa. Ela a miña ama ou que? Que? Subides? Sí. Vences lá, vostede que di? Tes que pedir permiso. Sodes algo. A ti que che importa? Leva toda a mañá paseando polo vestíbulo para vixiarme. Pois a ver que mal pensa que lle podo facer eu. Terá medo que lle roubes unha maceta. Non sei se a podería aturar, Dora. É moito, digo de verdade. Xa xantou, recollo a mesa. Dora, a túa comida vai incluída no traballo, pero iso de que invites a familia xa me parece algo de máis. Pero, señora, ela tamén traballa aquí. E ben que se lle paga por eso. Matilde, cando queiras comer algo, deberías pedirmo a mí. Sí, señora. Xa me quitou as ganas de comer. Que na fixo que ature. Hoxe mesmo deixo este traballo. Prefiro morrer de fame antes que aturala. Non se xa tola, muller, xa verás como se lle pasa. Que se lle vai pasar? Quitei o pó despacho, despois mandoume fregar os cristais, despois pulí a prata. E sabes por que fai? Por que? Porque sabe que non nos resisto. Ti tes moita soberbia, Matilde. E a soberbia quita moito e non dá nada. Tes sorte con este traballo. Non se chan poñer mans da rieira con el. E non o tomes a mal. Non ves que se aburre? Pois se aburre que xoga a Mariola. E o teu xefe que? Polo moito que piso o despacho non se debe de aburrir. Dora, podes recoller a mesa e deixar o servicio do señorito Pablo. Os romanos estimaban moito o viño do país. E mai la lebre en escabeche. Nunca vin lebres por esta zona. Hainas, cantas queira. E non serían coellos. Está me dicindo que non distingo unha lebre dun coello. Coellos, lebres, que máis terá? Un bo sitio para vir de merenda. Demasiadas moscas. Era onde viñan as lavandeiras, cando non había lavadoiro público. Unha cibro. Non abondan moito por esta zona. Vaites, tenente, gustan as plantas. Son aficionada a botánica, son. De canto entende vostede? De poesía, de plantas, só lle falta falar francés. Venceslao fala francés. E ti, Pablo? Francés? O francés é un desperdicio de letras. Permítame. Vai deixar o coche aí, Pablo. E non, claro. Vou no buscar. Nos imos indo. Imos, tenente. Sí, desculpa. Non é de bo cristián poñer nas nubes as rapazas humildes. Se a rapaza vale para iso, non vexo eu por que non vai traballar de secretaria. Axiña se vai ter por unha señorita, pero quen vai querer casar con ela? Nin os labregos por fina, nin os señoritos por labrega. Faime caso. É moi cruel deixar a unha persoa fora de sitio no mundo. O lugar dun pode cambiar. Mira América do Norte, onde un leñador pode chegar a presidente. O presidente, é que é iso, nada. A que non pode chegar a rei. Ali non hai reis. Cousa que perden. Non sei que ten de malo a República. Home, non me compares. Que encanto ten a presidencia da República. En cambio, a coroa real... E xa lle quitache los piollos a Paquiño. Espero que sí. Porque como lle atope outro, xuroche por Deus que o rapo. Seguro que na boticante hai algún remedio para matalos. Na miña familia nunca xa máis houbo piollos. Vos. Que, tenente, como lle foi? Puido ser peor. Pediulle para ir ao cine. Díxolle que sí. Non me dixo que non. Ve como a rapaza está interesada. Daquela hai esperanzas. Non sei, non sei.
Creo que se Pablo non tivese que quedar co seu coche averiado. Que coche? O de Don Celestino? Sí. Levounos dar unha volta nel. Mais ben, fíxonos unha exhibición, como era de agardar. Ese coche sempre deu problemas. O propio Don Celestino xa o tiña retirado, porque de cada 2 veces unha non arrincaba. Debeu non levar a mañar dona Elvira. Pois polo que se ve non quedou moi alá. Aínda que o certo é que parece novo. As apariencias enganan, tenente. Xa por aforrar un patacón. Pero non lle dixo que non, non? Lema... Rúa... Méndez... Adiante. Hola, don Dionisio. Hola. Que, atopouno? Ainda non, pero xa falta pouco. Xa vou no M. No M de morta. Supoño. Queresme creer que despois de tantos anos ainda non sei onde deixei as cousas. Podelle mandar a Matilde para que axude. Tío, era o que me faltaba. Unha rapaza nova e guapa para que me suba a tensión. Mándolla, pero pórteseme ben, que é unha rapaza formal. Pero que dixo? Xa trouxen eu ao mundo. Queres unha copiña? Non que teño estómago baleiro. Xa falaremos, don Dionisio. Volvo despois. E do fantasma que? Les soiseaus d'hambre. Inés, seguro que isto está permitido polas autoridades. E que máis ten? Mira que os franceses son moi porcos escribindo. Apréndese moito, non crea. E axuda a pasar o tempo. Que tampouco hai aquí moito en que pasalo. Inés. Boa, de homes que hai por aí dispostos a darche un apelido. Que ten de malo, meu? Non ten nada de malo, faltaría máis. Pero, muller, o tempo vai pasando e as mozas novas axiña se converten en solteironas. Mi padre xa yo dixen 100 de veces, non vou casar. Non vou ser a criada de ninguén. É que non tes que ser a criada de ninguén. Cos cartos que che vou deixar de dote, podes ter as criadas que queiras. Vostede non me entende, verdade? Eu quero vivir para min, non para un home que me diga o que teño que facer. Eso é imposible. Aí fora, hai un mundo no que as cousas poden ser de outra maneira. Inés, pero mira como falas. Se parece sacada dunha desas novelas baratas. Falo como unha muller do meu tempo. Pero a ti quen che metería esas ideas raras na cabeza, muller? Onde pensas que vas chegar con toda esa trangallada? A París. Xa che dixen que cos meus cartos non había ser antes doullos á caridade. Por min como se estira o río. A botica da cartos de abondo para ir a París e a calquera sitio. A botica puxencha eu. Pois calquera día pídelle un soldo por traballar nela. Calquera día pido cheu a ti que me devolva os cartos que me custou pagarche a carreira. Xa llos pagarei coa herdanza da tía Faustina. Si, erache boa. Primeiro terá que morrer, ou? E ben que lle rezo aos santos todos os días para que lle conserven a saúde. Non finxa. Vostede non cree nos santos. Eu creo no que faga falta. Boas tardes, don Dionisio. Boas tardes, mi padre. Boas tardes, Matilde. Que casualidade, aquí tes a teu pai. Eu xa marcho. Con permiso. Don Pablo díxome que viñese a traballar hoxe aquí, en vez de ir ao seu despacho. Que vostede xa me diría o que tiña que facer. Ah, sí. E que? Non che dixo máis nada? Non. Pois entón, senta. E vouche explicando. Estou buscando o informe preliminar dunha autopsia. Ajá. A autopsia de Susana. Pablo está investigando un caso moi vello que levou seu pai. Non oiches falar da muller do río? A que mataron? Sempre pensei que era un conto. De conto nada. Susana apareceu morta dun disparo na beira do río, no remanso. Desculpe, don Dionisio. Poderíame dicir que facía aquí meu pai? Pablo,
Hola, Tomás. Esto de traballar cansa moito a vista. Xa marchou Matilde. Mandei non recado. Atopei isto. Sabes quen é? Sei. Claro que sei. É Belisario. Era amigo de noso pai. Senta. Matou unha muller. Eso din. Condenarono por eso. Eso non che di nada. El nunca confesou. Morreu dicindo que era inocente. Todos os asasinos menten. Unha testemunha viu no matar a esa muller. Non sei. Non ten trazas de asesino. Pero ti que máis che ten? É unha historia bella. Haina que deixar dormir. E que o ceo asulgue. Estou investigando o caso. Para reabrilo se hai indicios de erro na sentencia. Que? Non podes reabrir un caso tan bello. E ademais, por que o ías facer? Encargaronmo. Quen cho encargou? A familia. El non tiña familia. A familia dela. A familia dela. Non che puido encargar nada. E por que non? Porque a familia dela son eu. Susana era a miña nai. Como? Pero non morrera de tuberculose. Non. Ese home da fotografía meteulle un tiro cando era pequeno. Entendes? Bastante duro foi. O que tiña que saber só sei. E o resto queda entre ese home e o noso Señor. Tomás. Tomás. Belisario. Belisario. Podemos me leve. O fillo de Susana. Non o sabía. Nin eu. Sempre pensei que a nai de Tomás morrera de tuberculose. Recolleron a meus pais cando a súa nai finou. Entón, el debería ser o primeiro interesado en saber quen matou a súa nai. Xa o sabe. Ti mataches a Susana. Para el está ben así. Non quere remexer no asunto, eso é todo. E eu non quero facerlle dano. Ti é o único que me pode axudar. Non, xa non. Como que non? Prometichesmo. Non podo e punto. Estupendo. Pareceste a teu pai. Razoas como a un príncipe. Mira, Belisario. Xa non teño tan claro o asunto. De que falas? De que carafio me estás falando? Falo de que hai testemunhas. De que te viron dispararlle a Susana. Pombo. Sí, Pombo. El viu como lle pegabas un tiro. Eu non a matei. Pero sí atopei o seu cadáver no río. Non sei o que Pombo creu ver, nin sei por que dixo o que dixo, pero eu prométoche, xúroche que non matei a Susana. Por que teño que creer un fantasma? Podes estar dicindo calquera cousa, non teño por que creer ninguna delas. Ou tamén podes creelas todas. Eu son parte de ti. De alguna maneira, ti e eu somos a mesma cousa, non? Escoita, Pablo. Pablo! Se son culpable, debería estar asándome no inferno e non dando voltas por este despacho como a manda en pena.
Pablo, pasou algo? Non, nada. Falaches con Tomás? Falei. Contoucho da súa nai. Contou. Non entendo por que guardaban unha foto de Belisario se era un asasino. Tamén fui amigo de teu pai durante moitos anos. Pero era un asasino, non? Mi madre era un asasino. Eso que din todos. E que di vostede? Eu estou segura de que nunca matou a ninguén na súa vida. Pero entón, eso que di... Eu non digo nada. Esquéceo. Esquéceo como fixemos todos. Paquiño, para de tocar o aparello ese a ver se o vas a estragar. Estou a axudar, señor. Esa máquina non é o muiño do café, aínda que cho pareza a ti, Non se ve nada. Por que hai que apagar as luces? Bom, xa verás. Bos días, don Pablo. Bos días, Matilde. Só veño preguntarlle se manda facer algo máis, aparte do que xa me mandou facer antes. Non. Sí, non fai falta que sigas con eso. Empezaba a collerlle o tintimán o xeito de colocarlle os papéis a don Dionisio. Se queres, acaba. Pero non ten interese o que andaba a buscar. Deixa o caso. O caso? Sí. Que che contou don Dionisio? Todo. Que vostede estaba revisando o da señora morta no río para estudiar casos prácticos. Exactamente. Sí. Pois xa está. Non preciso máis información. Hoxe podesme axudar aquí. Se quere, podo ir buscar o correo. Non o traio o carteiro? Se non lle importa que cheguen coas cartas lidas, podemos agardar a Castralla. O carteiro lee as cartas. Pois si, e ninguén lle di nada, non se atreven. Por se acolle con un e non volve a recibir carta nunca máis. Pero que fai con elas? Lelas. A mí xa me leu unha chea do meu Moisés. Ah, teu irmán. Segue na Habana? Sí, alá está. Ben, agora vou a polo correo e veño axiña. Segues por aquí? E onde queres que vaya? Sinto, Belisario. Pero que farías no meu lugar? O mesmo que a ti, supoño. Pero eu non estou no teu lugar. Estás no meu lugar, posto que, como ti dixeches, somos case a mesma cousa. Case. A diferencia é que ti és de carne e eu de fume. Bos días. Bos días, Inés. Bos días, Leocadia. Que se lle ofrece? Verá, é que o meu cativo ten un problemiña de bichos. No intestino? Non, na cabeza. E quería ver se ten algún remedio para eso. Claro que sí. Cheira un pouco mal, pero é moi eficaz. Moitas gracias. Apúnteme na conta. Ave María Purísima. E teño que botar isto na cabeza. Pero non era para Paquiño? Sí, muller, pero por precaución. Xa, entendo. Cheira que pesta. Elle o mellor remedio que teño. Xesús bendito, se non nos mata, estráguelle as olideiras, eso seguro. Ata logo. Ata logo. Vas ir ao cine? Quer ir? O que vou querer? A min eso das películas... Veña, que seguro que ten ganas. Eu tamén quero. En Santiago ia moito. Vas levar logo a nosa madre ao cine? Para levar ti, acaso?
Pois entón treino que facer eu. Que non quero ir. Non ten máis que pedirmo, se quere. Non debería ter que pedircho. Se aínda fose teatro. Ademais, é no almacén do Eldorado. Aquilo non está preparado. Seguro que vai frío. Aquí está o viño. Había moita xente, por iso tardei. Non había presa. Chegou co que había no garrafón. Está todo o mundo moi emocionado co do cine. Ti nunca fuches, Dora? Non, señor. Vaille ser a miña primeira vez. Se a señora me deixa. Ti non te asustes, que o que pasa no cine non é de verdade. Ti e mas eu quedamos na casa rezando o rosario. Traeslle o café agora. Se o tomamos no Eldorado, haberá que ir a facéndose a Celavella. Eu non vou ir. Tes que vir. Tes partida. Non estou para xogos. Tomás, por favor. Tomás, xa che dixen co asunto aquel está esquecido. Rematou. Nin falar do tema. Paréceche ben? Ademais, de quen ia aprender os segredos da escoba se non é de meu irmán? Ti sempre sabes coa túa, Non sei como faz. Así que o señor cura aproba o cinematógrafo. Tiña que ser obrigatorio. Sobre todo, por os pais de familia. Para telos tranquiliños e calados. En vez de estar na taberna, desgobernando o pan dos fillos. Don Tomás, que as tabernas teñen que vivir de algo. Xa viven dabondo. Pois o cura de Vilanova predica contra o cine. Di que é pecado. O cura de Vilanova non é infalible. Pero non morrera. Oh, mala erva. Meu pobre, aos vellos custalle cambiar de pensamento. As cousas modernas desconcertanos a todos. O meu pequeño non. Saben o que me dixo? Que dentro de pouco o cine virá en cores tamén. E coa música posta de seu. Sí, e os actores falando. Eso tamén o dixo. Rapaces. Pois mudo o xordo, a min o cine gústame de calquera maneira. Unha vila sen cine non é nada hoxe en día. Por eso trouxemos o aparello. Un alcalde ten que mirar desas cousas, aínda que lle vaya ao peto. O que lle vai ao peto é o que vai gañar con ese invento. O que o? Vostede sabe o que me custou o proxector. E aínda por riba hai que pagarlle o que pon as películas. Sempre pode poñer a Paquiño a facelo. Non, ese aparello é moi complicado. Ten máis pezas que a máquina do tren. Laura, este diario está examinado e os hijos queren tocar. Era moita paz. A ver, que lle pasa ao piar? Ben, sabe Deus que non vou facer un ridículo espantoso diante de todas as miñas amigas que me veñen escoitar. E non serás ti que está... Que Deus me perdoe, pero aquí cheira calcatrea. E Laureano como se nada. E Leocadia. Que botaría en riba para cheirar así? É loción desparasitante. Piollos. E sabe lo que me mando facer hoxe? Fregar as escaleiras. Non ten maldade, muller. Pero me gusta xa ten de máis. É que ti me contarás a vida que leva, sen nada máis que folgar. Ten que andar metida en canta caridade aí para non se aburrir. Contra, pois que nos deixa aburrirnos os demais. Eu non lle poño pega deso. Moi ben, Dora. A ver se aprendes da túa curma a tratar a louza. Que tes unhas mans. Sí, señora. Gústame que axudes na casa, Matilde. Porque, sinceramente, non creo que o traballo do despacho te mate. Nin falta que me fai morrer tan nova, señora. Que dis? Eu que digo que é unha pena polo que di a señora Leocadia. Que ter unha secretaria con mans de criada non lle vai dar moi boa son ao señorito Pablo. Vas ter as mans máis brancas que a fariña. Quen se creerá esa de Leocadia que somos nós? Ves? Ves como é boa de levar? O malo é que prefire o rosario ao cine. Non son de comparar, pero... Sabe lo que che digo? Que vou a casa de don Dionisio a colocarlle os papéis. É un desastre de home. Anda con ollo.
Tome, don Tomás, pros pobres. Si, pobres tamén somos nós. Veña, don Dionisio, non sexa agarrado. Mira quen foi falar. Que, tenente, desafortunado no xogo... Afortunado en amores, disque. Así que vai levar a Inés ao cine. Inés é das que non se deixa levar. Como moito deixarame acompañala. Que pasa? Sei que é difícil de domar. Pablo fala dela como se fose unha mula. Polo tempo que lle está levando a sacarlle o sí, ben non podería ser. Mire, don Pablo, a min gustan as cousas con calma. Darlle tempo para que o pense. Ai, tenente, tanto saber de plantas e tampouco de mulleres. As mulleres non necesitan moito tempo para pensar. Non lles fai ben ningún. Nin elas, nin a nós. Pablo, que te ves subir. O señor abogado vai intentar arruinar a cita a Venceslao. E que lle quere? Que sexa o que Deus queira. Laureano, unha volta para todos. Como está vostede, señorita Inés? Ah, que ben eso. Estou mirando se tratándote así me das máis confianza. Confianza doucha que mereces. Ninguna. Non sexas así, muller. A que viñas? Pedirche que veñas comigo ao cine ou prefires esa estatua de sal de Venceslao? O que eu prefira é cousa miña. Chego tarde. Hai tanto tempo que non estamos xuntos e ás escuras. Se o dis por cando quedamos dormidos no palleiro de Isolina, recórdoche que tiña 6 anos. E xa daquela eras a muller máis guapa de toda a redonda. Pasmón, non tes vergonza. E para que me serviría? Disca, déxame traballar. Eu non terei vergonza, pero ti non tes corazón. Ven comigo ao cine. Que ruín es. Queres que vaya ao cine contigo só por amorar a Venceslao? Non é eso, muller, é que estou namorado de ti. Palabra de home arenas mans. Déxame en paz. Non me crees? Adeus. Volverei. Abandona, Matilde. Non se apure, don Dionisio, que xa acabo. Indalecio xa pode estar orgulloso de ti, Non sei, como non fala, habería yo que preguntar o burro. Demetrio Abuín no C. E por que no C? Como dis que se chama? Demetrio Abuín. Abuín... Claro, muller. É un home prehistoria. Foi o primeiro habitante de Cela Bella que morreu nun accidente de coche. O C é polo coche, claro. Ten a súa lógica. O C por morrer no coche. O C por morrer no coche... Aquí está. Autopsia de Susana no R. Ah, claro, no R. Ben. No R de Río. Pois aquí ya deixo. Non, leva ya Pablo, Díxome que xa non... Leva ya. Así sei onde agardo. Boas tardes, don Dionisio. Don Tomás. Hola, Matilde. Boas tardes, don Tomás. Está don Pablo na casa. Non chegou. Como anda teu pai? Dixeronme que saíra algo presudicado do cuartel. Xa sabe como é. Nunca dá unha fala máis alta que a outra. Ese animal do cabo. Sí, pero moi bo católico, que non lle falta unha misa. Calquera día ofréceselle da colito. E sería quen? E ti que? Moito traballo? Vese que xa andas con papéis. Freitos e eso, non? A ver. Déixame ver en que anda metido o meu irmán. Un asunto sen importancia. Unha documentación que tiña don Dionisio para algo de prácticas. Xa lle dicen que...
Matilde, que fas aquí destas horas, muller? Pasou algo? Seu irmán leuno. Estaba moi disgustado. Maldita sexa, pero non che dixen que... Onde vai? Entraba na igrexa. Don Dionisio díxome que Susana tiña un fillo pequeno e polo que sei hoxe tería os anos de don Tomás. Don Tomás é o fillo de Susana, verdade? Sí. Está desgustado porque vostede está remixendo no asunto, non? Sinto, don Pablo. Foi pola miña culpa. Informe forense número 19/1900. Nome da afinada Susana Loureiro. Un orificio de bala con entrada polo lombo á altura da terceira costela produce ferida incompatible coa vida. Da planta do pé é extraída unha espiña de orixe imprecisa que posteriormente, coa asistencia do señor boticario don Ernesto, é identificada como unha espiña de acibro. O cadáver presenta a seguinte fisioloxía. Muller de raza caucásica duns 30 anos, 1,75 m de altura e 50 kg de peso aproximadamente. Pelo longo e escuro, ollos claros, non se aprecian defectos físicos. O corpo foi atopado no río no lugar coñecido como o Remanso, coa cabeza mergullada. Non presentaba sinais de levar moitas horas nesa situación. Atópanse restos de auga nos pulmóns da víctima. Se nun primeiro momento a posibilidade de afogamento era fundada, análises posteriores establecen que o falecemento se produciu por un disparo a curta distancia. Onde está teu irmán? Non o sei. Pasou vos algo? Pablo, que vos pasou? Pensa que sigo co conto do crime de Belisario? É certo eso? Non. Mellor, Belisario está morto. A quen lle importa xa ser inocente ou non? Anda, pon o sombreiro. Para que? Para acompañarme ao cine. Non quererás que vayas ao cine. E o Rosario? Fago por Leocadia, por darlle un pouco de respeto á cousa. Xa. Porque a vostede eso do cine non lle interesa nada, non? Onde estea unha boa ópera ou unha obra de teatro, eso sí que me gusta. Por suposto. Pero se é por facerlle un favor a Leocadia. Esa muller. De miseria e piollos está esta terra xa. Vostede xa sabe que eu teño a miña propia cámara de fotos. Sí. Un sobrinho meu que vive na Cruz. Falou con vostede, don Dionisio? Non, de que? Díxome que quería falarlle do pago da mercancía. Que quera agora? Que lle faga unha rebaixa? Deixo estar, xa o mañarei. Alcalde, quería falar con vostede un momento. Agora. Boas tardes. Moi boas, señora. Boas, tenente. Inés guapiña, que traxe tan bonito. Moitas gracias. É a moda. Xa. É un mozo da boticaria. Ai, sí. E dixeronme que as mulleres levaban uns vestidos preciosos de seda. E cos brazos ao aire. Muller, no cine hai de todo. Hai homes, mulleres, cabalos, cans. E as artistas son guapas. Como a Carolina Otero. Onde vai parar moito máis? Son americanas, a maioría. E a elas danlle de comer aparte. A ver, poden ir entrando cando queiran. No, por favor, adiante. Hola, como está? Se non me gusta, devolves máis. Ai, Boas tardes. que hai? Boas tardes. Hola. E vostede que? Entra ou non entra?
Imos ver unhas imaxes do mundo e tamén de Celavella, acompañadas ao piano pola miña dona Leocadia. A sétima arte. Viñesme a buscar? Vin falar. Tomás, eu non che quero facer dano. Se investigar a morte de tua nai che fai mal, non sigo. Pedinlle o informe de autopsia a don Dionisio, pero despois de falar contigo esquecino. Deixo, Tomás. Cremo. Creocho. Viña aquí xogar con ela cando era pequeno. Lembraste dela? Ás veces. Non teño feitas as paces coa súa memoria. De pequeno pensaba que en calquera momento nosa nai podería botarme da casa. Total, eu non era realmente o seu fillo. Entendo. Ás veces sorpréndeme que non o fixera. Fun un neno difícil. Miña nai sempre dixo que eras moi bo. Tío, por amolarte a ti. Que andas buscando? Nada. Nada, de verdade. Queres contarme que andas a buscar? A Cibro.
Aquí non hai acibro. Veña, contame. Aquí debería haber acibro se foi onde morreu tua nai. Tiña unha espiña cravada no pé cando a mataron. Sinto. Xa estou falando dela outra vez. Dis que non a mataron aquí. Dis que non a mataron aquí? Aquí apareceu o seu corpo. Seguramente o arrastrou o río, pero non a mataron aquí. E onde morreu logo, segundo ti? No único lugar onde medran os acibros. Onde as lavandeiras. Acibro. Venceslao dixo que non había máis plantas pola redonda. E con iso que me queres dicir? Nada. Só que alguén mentiu. Tomás, mira, coñécelo o meu agocho. Quero ver. Posteriormente, ao traslado dos restos, celebrarás a Santa Misa polo 20º cabodano de don Luciano Pombo. Des que morre, poñenlle don a calquera. Vostede non é o único en Celavella que debe restaurar a memoria dun familiar. Eran de miña nai. E dalle, outra vez co mesmo tema, abogado. Vostede mentiu e teño probas. Contei o que vi. Mentiu daquela e mente agora. Quere respostas? Terás. Pero quedarán entre nós os dous. E el. Tiña sona de grande abogado. Sona merecida. Foi unha pena que non soubese nada da relación entre Pombo e Susana. Como? Con esa información podería ter desacreditado a Pombo como testemunha. Sabes se noso padre e máis Pombo andaban en tratos durante o xuízo contra Belisario? Non tiña un can, era o fillo de Chanito. Debeu de ser daquela cando comezou a medrar. Busca nos arquivos de meu pai. Busca calquera cousa que ocorrera naquelas datas e que indique unha relación de Pombo con meu pai. E hai 25 anos vostede xa traballaba para Pombo. Nunca lle contou nada dos Veiga. É tarde. Imos para casa. Deixe de falar cos osos, dame medo. Pasa algo, mi padre. A placa de metal a que lle puxeron os médicos non está. E os buracos no cráneo. Será o avó.